O tempo segue a correr, pero hai cousas que non cambian. A calidade e a distinción nos detalles permanece. Elixe entre a nosa ampla e exclusiva selección. As mellores marcas en reloxos e a xoia que buscas para sorprender está moi preto. O deseño e a garantía atoparalos en Ángel. A túa xoiería reloxería de confianza. Durante este mes de novembro en Chantada, compre lembrarse da especial oferta de tapas que haberá nas fins de semana. Grazas ao Chantapas, organizado pola Asociación de Empresarios, ata 15 establecementos competirán amosando as súas habilidades gastronómicas. Por un lado, as tapas de toda a vida, as tradicionais, e polo outro, tapas innovadoras. Nalgún caso, tan arriscadas como esta, que ben se podería catalogar como un postre. Bueno, pois a tapa innovadora 12 saiu un pouquiño de que hai xente que cando sale poa noite o mellor xa sai ceada a casa, entón como que un viño, unha caña non lles apetece moito e aí dixemos, bueno, pois con un cafeciño algo 12, por que non? E foi un pouquiño esa decisión, despois que sabemos que en grandes cidades como Madrid e Barcelona está se poñendo moi de moda a ruta das tapas 12 e dixemos, pois vamos a probar. E sen deixar de lado o mundo salgado, nada mellor que o bacallau para representar a tapa máis tradicional. A tapa tradicional, pois contamos co bacallau, que é moi típico, ahora xa nos acercamos ao Nadal, e é unha tapa dentro do un pouquiño máis fácil de elaborar, non leva tanto tempo, e bueno, foi un pouquiño por ese lado. Unha iniciativa que aos hostaleiros lles parece moi boa idea, sobre todo dada a época do ano en que se desenvolve. Para nós é un tirón bastante importante porque o mes de novembro normalmente vimos de pasar o verán, o mes de novembro para a hostelería é un pouquiño floxo, entón é un incentivo para que a xente se anime a ir un pouquiño máis á rúa. Que haxe algún establecemento máis, pois eu animo a que haxe aínda moitos máis, que somos moitos hosteleiros en Chantada, e é unha boa iniciativa, e, bueno, ainda que é un pouco laborioso, son 3 fiños de semana seguidos, pero eu animo a que sí, a que participen. Deste xeito, incluso algún establecemento que de cotío non ten tapas na súa carta se anima durante este evento para darlle ambiente ao pobo. Para nós é, bueno, un aliciente en todos os sentidos, non só no económico, que axuda tal, pero bueno, que se busca un pouco pois, como falaba outros anos, non? Que a xente se anime a sair, que se anime a tomar un viño, e se acompañada dunha tapa, bueno, e o fan competitivo que sempre nos fai ser millores, a competencia sana sempre boa, pois neste caso creo que é unha cosa moi interesante para todos. De feito, sempre ano tras ano que se repite, vanse consolidando, cada vez participamos máis, e na que nós non somos un local especialmente de tapa, pois bueno, gustanos participar nesta ocasión, e a verdade é que, bueno, a xente agradece ou non. E aproveitando o coñecemento na materia grazas ao seu establecemento asociado, que mellor tapa que o polvo, iso sí, un toque diferente para entrar na categoría de tapa innovadora. Para nós un pouco baixamos aquí os pendellos ao Capitol, porque, bueno, os pendellos neste horario sería difícil poder facelo, entón, pois, bueno, nós somos fiel sempre ao pulpo, neste caso é unha tosta, na innovadora, cun queixo de San Simón afumado, que nós temoslo en carta arriba xa, e a verdad, pois, funciona moi ben, e animámonos a que a xente pode degustar como tapa, non? E como tapa tradicional, este ano ata 4 estabelecementos se animaron cos callos. Vai ser complicado escoller. Tivemos que facer unha sección de callos porque bueno, se que vai haber moita rivalidade. Eu probeiros, tamén están moi ricos e a verdad que, bueno, pues é un clásico, os callos é unha fabada, unha cousa desas, non podía faltar tampouco. Desta vez, as tapas gañadoras escollerás un xorado profesional, pero quen probe as tapas terá a oportunidade de entrar no sorteo de 5 lotes de produtos de artesanía. E así, durante 2 fins de semana máis, continuaremos explorando os establecementos participantes. Lembren, de venres a domingo, de 7 a 9 da tarde.